Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe: A que sabe a lúa? Un conto de Michael Grenick, de Editorial Kalandraka. Había moito tempo que os animais estaban a matinar a que sabía a lúa. Era doce ou salgada. Só querían probar un anaquiño pequeno. Polas noites miraban para o ceo, estiraban o pescozo, as pernas, os brazos, tentando collela, pero nin o animal máis grande era quen de tocala. Un bo día, a pequena tartaruga decidiu subir á montaña máis alta para así poder chegar á lúa. Desde alá arriba, a lúa estaba máis preto, pero aínda así a tartaruga non puido tocala. Entón chamou polo elefante. Se sobes ao meu lombo, pode que cheguemos onda ela. A lúa pensou que se trataba dun xogo e conforme o elefante se achegaba, ela arredouse un pouco. Como o elefante non puido tocar a lúa, foi chamar pola xirafa. Se sobes enriba do meu lombo, ao mellor alcanzámola. Pero ao ver a xirafa, a lúa subiu algo máis. E a xirafa, malia estirar o pescozo, tampouco chegou onda ela. E chamou pola cebra. Se te pos enriba miña, quizais cheguemos moi preto dela. A lúa colleralle gusto ao xogo e volveu subir outro chisco. A cebra esforzouse moito, moito, pero non puido tocar a lúa. Chamou entón polo león. Se sobes ao meu lombo, quizais cheguemos onda ela. E cando a lúa avistou ao león, apartouse de novo un anaco. Tampouco esta vez conseguiron tocar a lúa. E chamaron polo raposo. Se sobes ao meu lombo conseguirémolo seguro, dixo o león. Ao albiscar o raposo, a lúa volveu subir outro pouquiño. Faltaba un anaco de nada para chegar, pero a lúa comezou a esvaecerse máis e máis. E o raposo chamou polo mono. Seguro que o logramos desta vez. Anda, sube enriba miña. A lúa, nada máis ver o mono, recuou outro pouco. O mono xa podía cheirala, pero de tocala nin falar. Chamaron entón polo rato. Sube enriba do meu lombo. Verás como conseguimos. A lúa viu o rato e pensou: Un animal tan pequerrecho non me poderá coller. E como empezaba a estar aburrida daquel xogo, a lúa ficou onde estaba. Entón o rato subiu por enriba da tartaruga, do elefante, da xirafa, da cebra, do león, do raposo, do mono e dunha dentada arrincou un anaquiño de lúa. Saboreouno compracido e logo foi dándolle un bocado ao mono, ao raposo, ao león, á cebra, á xirafa, o elefante e a tartaruga. E a lúa sóupolles talmente a aquilo que máis lles gustaba a cada un deles. Esa noite durmiron todos moi xuntiños. O peixe, que o vira todo, non entendía nada e dixo: Vaiche boa! Tanto esforzo para chegar á lúa alá arriba no ceo. Non verán que aquí abaixo hai unha máis cerca? E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.